Ola, boas tardes. Chamo-me Roberto Freire. Se me permitides, vou facer un pouco as veces de presentador, de introductor de Susana, que é a conferenciante que nos vai a dar esta charla de hoxe. Pero antes de pasarvos con ela, queríavos comentar un par de temas interesantes, penso eu, para o seguimento do webinar. Primeiro de todo, comentarvos que en función un pouco do sistema operativo co que vos esteades a conectar, apareceramos unha ventá similar a esta. Se vos molesta, para seguir a presentación, podedes minimizar aquí coa flechiña da arriba a esquerda. E para facer as preguntas que vos xurdan durante a presentación, tedes abaixo un chat, abaixo da ventá, tedes aquí este pequeno espacio de chat, onde nos podedes facer chegar as vosas preguntas. Respecto das preguntas, decirvos que en lugar de contestalas polo medio da presentación, o que faremos será reservar uns minutos ao final da mesma para contestárvolas todas. Se non nos deira tempo nese espacio, o que si podedes estar seguros é que vos contestaremos a todos persoalmente a través do mail que nos deixastes cando fixechedes a inscripción. Nada máis, paso xa coa ponente Susana Rey, que sabedes que nos vai falar do Reglamento General de Protección de Datos. Susana é unha profesional con anos de experiencia xa na implantación de modelos de protección de datos, tanto na antigua LOPD como no novo reglamento. Na actualidade é a delegada de protección de datos tanto de R como do resto de empresas que forman o Grupo Euskaltel e, por tanto, é unha voz máis que autorizada para falarnos da aplicación ás empresas do reglamento. Así que, o dito, deixo-vos con Susana e espero que disfrutedes da charla. Gracias, Roberto. Boas tardes a todos. Hoxe imos falar do Reglamento Xeral de Protección de Datos que 3 anos despois da súa entrada en vigor, porque si realmente foi aprobado e entrou en vigor no 2016. O que pasa que nos daba 2 anos para adaptarnos. O que pasou que ao final a data real para todos é ese 25 de maio de 2018. Non vou facer, ou ao menos vou intentar non facer unha presentación xurídica, senón que vou intentar centrarme nuns poucos temas que na experiencia deste último ano, sobre todo no trato con empresas, en foros e asociacións nos que traballo, pois, creo que onde máis dúbidas ou máis problemas quizás teñan as empresas a hora de implantar o reglamento. Desde logo, nun pequeno webinar non cubrimos todo, pero vou intentar centrarme neses aspectos que creo que nos que máis dúbidas podemos ter todos a hora de decir estou ou non estou cumprindo a nova legislación en privacidade. E para empezar, o primeiro que me gustaría facer é, bueno, pues un pouco poñemos aquí a presentación, facer un resumo moi rápido do reglamento, ainda que xa eso, despois dun ano, quizás todos teríamos que telo moi claro, un pouco para ter unhas definicións claras de cando falamos dunhas cousas e cando nos aplica ou non nos aplica o reglamento. Dato persoal, calquer dato que poida identificar unha persoa. E con calquer dato, que decir calquera cousa, temos que abrir a mente, xa non é só un nome, un DNI, unha dirección. Hai moitas máis cousas que poden ser dato. E, ademais, vai variar en función da nosa empresa, porque é posible, por exemplo, no noso caso, para unha operadora de telecomunicacións, a dirección IP é un dato persoal, porque nós coa dirección IP sabemos que persoa está detrás. Noutra empresa poderá ser outro dato que a priori non pensamos que poida ser un dato persoal, pero que sí o pode ser. Por exemplo, unha dirección de correo electrónico, un número de teléfono, pero tamén a dirección MAC do noso móvil, coa que se conecta a Wi-Fi. Todas esas cousas son datos persoais e caen dentro desta lei. Cando falamos de tratamento, de que falamos? Pois de todo o que facemos cando cociñamos os datos. Dende que recopilamos un dato dunha persoa, pola razón que sexa, a que almacenamos nunha base de datos, o que o tratamos, o que mezclamos cos outros datos, calculamos estadísticas, ata que, ao final, esa relación con esa persoa desaparece e eliminamos ese dato, todo eso é o tratamento. E que se fai procurando unha finalidade concreta. Xa veremos despois, o tema da finalidade é moi, moi importante. Responsable do tratamento, quen é o responsable? Pois o responsable é a empresa que decide para qué, o que decide esa finalidade. E o encargado quen é? Pois normalmente un proveedor que fai algo para ti, ou cando ti, tamén pode ser que ti que sexas o encargado, pero é o que fai algo por conta dun terceiro, non decide para qué, fai o que lle manda.
E, por último, tamén me gustaría falarvos dos datos especialmente protegidos. Coa novo reglamento desaparece aquela categoría que tiñamos de datos baixos, medios, altos, pero se fai unha mención especial a unha serie de datos que son especialmente protegidos, que tedes aí na presentación, nos que hai que ter moitas cautelas, tanto a hora das medidas de seguridade, sobre todo como para usalos, porque o primeiro que di o reglamento destes datos é que están prohibidos. Despois abre un pouco a man, salvo que, pero hai que ter moito cuidado cando que iramos utilizar estes datos. Si me gustaría mencionar o tema da afiliación sindical, que é dato especialmente protegido, pero cando hai unha lei que a unha empresa lle obliga a xestionar a afiliación sindical dos seus empregados, obviamente, hai que poder traballar con ese dato. Entón, xa quedaría fora do alcance desa parte de non se poden usar ou se usan con moito cuidado. Esta pequena tabla é un resumo feito xa fai tempo de que cambio, cales son os maiores cambios que surden na legislación. Non vou entrar en todos eles, porque a medida que vayamos vendo os distintos temas que teño preparados despois, xa o faremos. Pero sí me gustaría fixarme no apartado que fala aquí do documento de seguridade. Se recordades, coa vella LOPD tiñamos que ter un documento de seguridade que explicase como íbamos facer as cousas, non? E aquí ao lado o cambiamos por unha palabra bastante complicada que é a responsabilidade proactiva e que sí me gustaría explicar de unha maneira moi sinxela e moi directa. O que ven a decir a responsabilidade proactiva é que as empresas, de cara ao reglamento, somos culpables hasta que poidamos demostrar o contrario. É dicir, que non vale decir eu o fago ben e ten a axencia ou o interesado que demostrar que eu o fixen mal. Non, aquí é o contrario. Temos que facer ben as cousas, pero temos que guardar as probas de que o fixemos ben. Quero pararme un pouco aquí, porque como veredes ao largo de toda a presentación, irei falando recursivamente de documentar, porque hai que guardar as probas, de alguna maneira, de que as cousas que facemos ben, realmente se fixeron ben. E, bueno, despois, o resto dos cambios, un pouco, os tedes aí para poder velos, e noutros casos falaremos deles máis adiante. E xa como último punto na introducción, estos son os 6 aspectos clave do novo reglamento. O máis importante a ter en conta. Por unha parte, os principios do tratamento, que falaremos máis adiante, en que surxen unha serie de obrigas que antes non había e sustituyen por outras. Xa non hai que registrar ficheiros na Axencia Española de Protección de Datos. Ahora que hai que ter un inventario de actividades do tratamento, é dicir, dos tratamentos que definimos antes. Ainda que esta obriga só é para empresas de máis de 300 empleados. A seguridade, tamén falaremos bastante dela, porque desaparecen os listados de medidas de seguridade que tiñamos estáticos e definidos por lei no reglamento de 2007, e vamos ter que cambiar esas medidas estáticas por un proceso de xestión de riscos. Os dereitos dos interesados amplíanse. Temos os de sempre, o de acceso, rectificación, oposición e supresión, antes chamábase cancelación, eran os dereitos ARCO. Ahora chamase supresión é o que se chama dereito ao olvido, pero van a ser o mesmo, que alguén se pode dicir que tens que borrar os seus datos. Pero tamén aparecen dereitos novos, como de portabilidade. O dereito de portabilidade ven a ser realmente decir que unha persoa pode pedir cando a base do tratamento, xa veremos que significa eso, é dicir, cando a vincula con nós unha relación contractual, pode pedirnos que migremos os seus datos a unha nova empresa coa que vai cambiar e vai a ter esa relación contractual. Aplica, sobre todo, nos casos de clientes, cliente-proveedor, o cliente pode pedirle ao proveedor esa portabilidade porque vai cambiar de proveedor, e tamén no caso de empleados, na parte da relación laboral. A realidade é que un dos dereitos que máis problemas suscita a priori, pero que tamén é verdade que non se está solicitando de maneira xeral, salvo sectores moi concretos como a sanidade, os bancos ou as operadoras de telecomunicación que xa o tiñamos fai tempo, ese dereito de que se te portase os datos cambiando de operador. Tamén está a limitación do tratamento, simplemente que alguén te pode decir deixa de usar os meus datos, pero non os borres porque os vou requerir para algo que teña que ver con unha reclamación, con algún tema judicial ou cousas semellantes. Entón, teremos que deixar de usalos, pero non os poderemos borrar. E o de decisións individuais automatizadas, o que quere decir é que se nos na nosa empresa utilizamos algún tipo de máquina de inteligencia artificial ou de regla automática para tomar decisións sobre as persoas, pois o típico, pois para unha evaluación
desempeño profesional, para cando queremos seleccionar a alguén ou cando queremos calcular o risco económico que ten aceptar a esa persoa como cliente. Cando é automático, esa persoa nos pode decir que non quere esa automatización e que quere falar con unha persoa, que se lle explique unha persoa e que se volva a facer ese análisis por parte dunha persoa. Tamén temos novas figuras e, por último, o tema das sancións, que quizás é o que máis asusta a xente, non? Porque realmente cambia das limitacións anteriores que tiñamos a que agora poidan ser hasta 20 millóns de euros ou 4% da facturación anual da empresa, que pode ser realmente valores moito máis importantes dos que tiñamos ata o de agora. E agora indo directamente aos temas dos que falaba de dúbidas, non? A cousa é, como normalmente podemos seguir a utilizar datos persoais? Pois a resposta é sí, por suposto. Pero, só se cumprimos estes 6 requisitos que se recollen no reglamento, que teñen que ser usados para algo concreto e lexítimo. Desaparece o de antes da LPD de que sepas que teño os teus datos no ficheiro. Para que os vou usar? Non teño que decircho, e o que se me vai ocurrindo podo ir facendo. Non. Temos que telos solo para unha cousa concreta, lexítima. Despois estudiaremos un pouco máis que quere decir lexítima. Temos que utilizaros dun xeito leal e transparente, o que quere decir que temos que informar ao dono dos datos de todo, un montón de cousas. Que só podemos ter os datos imprescindibles para o fin. Non podemos ir recopilando cousas porque, bueno, a mellor o día de mañá non son útiles, non? Son as que estemos usando e, ademais, que estean relacionadas co fin que lles vamos dar. E só o tempo mínimo necesario. Unha vez xa non sexa necesario ter esos datos para cumprir o objetivo inicial, deberíamos destruílos. A vella LOPD foi sustituída en decembro pasado por unha nova LOPD, Lei Orgánica de Protección de Datos e Dereitos Digitais, que é o que nos di é que ni siquiera destruir en España. En España o que hai que facer, unha vez non os necesites, os bloqueas. Iso que significa, deixas de usalos para a túa finalidade, pero os deixas guardados certo tempo que terás que definir ti en función das obrigas legais que poidas ter a hora de contestar a un requerimento de facenta no caso da factura dun cliente ou dunha posible reclamación que che faga un cliente por un servicio, definir esos tempos, guardarlos bloqueados e despois destruílos, pero deixar de usalos sempre. Hai que ter procedimentos para que se manteñan exactos, non se pode eso de, bueno, teño aquí unha base de datos de contactos mercantís que a mellor me interesa utilizar, fai 5 anos que a teño, nunca usei, vou empezar a contactar. Pois eso sería non cumplir co reglamento porque non temos uns datos exactos e actualizados. E despois o máis importante, seguros. Neste sentido estamos falando de ciberseguridade, de que non acaben en malas más, nin internas, nin externas. O que decíamos antes, un dos principios é que teñen que usarse para un fin lexítimo. Que é iso de un fin lexítimo? Pois é que temos que contar con unha base legal que nos diga que podemos usarlos. Na vella LOPD, esa base legal era o consentimento. É unha das cousas que vimos fai un ano é que todos recibimos centos de correos de empresas coas que tiñamos relación que de repente lles entrou unha especie de ansiedade por recopilar un montón de consentimentos. Como se non existise outra forma realmente de validar un tratamento. Como veremos máis adiante, o consentimento legalmente é moi fácil e máis sencillo. Se me das permiso, podo facer o que queira cos teus datos, pero hai que xestionalo. Eso é caro. É caro e complicado. Existen outras maneiras de poder tratar datos sin ter que usar o consentimento, como que é necesario para executar un contrato. Se tens un contrato con un cliente para que necesitas, por exemplo, unha clínica médica, para que necesitas tratar os seus datos médicos para prestarlle o servicio, obviamente podes tratar esos datos, non tens que pedirlle permiso, xa tes un contrato. Tamén se tes unha obriga legal, por exemplo, non hai que pedir o consentimento aos traballadores para cumplir coa Lei de Prevención de Riscos Laborais. Iso xa é unha obriga legal, tens que facelo, está legitimado aí. A parte de interese vital, ten que ver con temas relacionados coa vida propia das persoas, é dicir, médico para salvar unha persoa, ainda que non teña un contrato ou non poida darlle o seu consentimento, poderá tratar os datos e tamén está pensado para temas de catástrofes, enfermidades e demais. Interés público, vai a ser o mesmo que o último que veremos, que é interés lexítimo, pero para as administracións se ten que estar regulado por unha lei. Ten que existir unha lei que diga, oi, nos podemos facer isto por interese público e se asigna a que a administración o pode facer.
empresas privadas non nos aplica, e o último do interés lexítimo, que veremos un pouco máis adiante. Como vos comentaba, o tema, cando o 25 de maio de 2018, moita xente, por descoñecemento, empregou o consentemento como base para legitimar moitos tratamentos e se produciron situacións como que, tendo unha base de datos de clientes o que ti, ata ese momento, podías manterlles comunicacións comerciais, como de repente dixeron, non, é que con consentimento tácito, propio da LPD, de se non me dis nada en contra, entendo que me consintes e, por lo tanto, uso os teus datos, xa deixou de valer, iso xa non vale, pois empezamos todos pois moitas empresas empezaron a intentar recabar consentimentos coa nova legislación, o que vos dicía que non é fácil de xestionar, porque o consentimento agora ten que cumplir estes cinco elementos, que ten que ser libre, é dicir, non podemos vincular un consentimento a un contrato de servicio que diga, non, é que se non me das o consentimento para esta outra cousa, que non está directamente relacionada con o contrato, non che firmo o contrato, eso non pode ser. Ten que ser específico e concreto, é dicir, temos que decir para que finalidade ou finalidades, son varios consentimentos. Ten que ser informado, é dicir, ten que ter un montón de información, e xa veremos despois sobre que se vai facer cos teus datos, inequívoco, é dicir, que non pode haber dúbida se se prestou ou non se prestou, e ten que ser expreso, é dicir, que ten que ser unha acción afirmativa, algo que fai a persoa. Iso que quere decir? Pois que un cheque premarcado non sirve. Non sirve, se non me dis nada en contra, entendo que me aceptache, tampouco non sirve. Como vos decía, xurídicamente é moi fácil o consentimento, o problema é que isto hai que xestionalo. Responsabilidade proactiva. Se se basa no consentimento, temos que dar a proba de que ese consentimento se deu todo o tempo de vida dese tratamento, todo o tempo que estemos manexando os datos desa persoa. E se son moitos anos, pois moitos anos temos que dar esa proba, sexa un papel firmado, sexa un registro dun log dunha página web, o que sexa, temos que guardalo, é a nosa responsabilidade. Se non está guardado, é como se non existira ese consentimento. E, ademais, hai que xestionar que se nos retire. Unha persona, a pesar de que dé o seu consentimento, pode retirarse. Nun momento dado, dicir, eu cho din, era agora cho quito, polo tanto, non me aseguras que poida seguir tratando os meus datos. Como vos dicía, que pasa con as empresas que o ano pasado pediron consentimentos para facer comunicacións comerciais cos seus clientes? Pois que daqueles clientes que non lles contestaron, non poideron seguir facendo comunicacións comerciais. Que deberían ter feito? Pois, no seu estudio de adaptación, decir, vale, pero as comunicacións comerciais cos meus clientes as baso nesto, en interés lexítimo. Entre outras razóns, porque é un dos exemplos que pon un considerando do propio reglamento para explicar que é o interés lexítimo. E tes unha relación contractual con cliente e se cumplen estas características que pon aquí, que, como tes unha relación contractual, tes os seus datos e vas tratalos para prestarlle o servicio. Podes facer outras cousas cando a finalidade esa de prestarlle o servicio e a nova finalidade que buscas, facerlle comunicacións comerciais, estén relacionadas. Bueno, para a comunicación comercial dos meus propios produtos está relacionado. A persoa pode esperar que lle fagas comunicacións comerciales cando o teu cliente? Pois sí, existe unha expectativa razonable. Ben, que impacto hai interesado? Impacto mínimo, unha pequena molestia que poda recibir unha chamada ou un email que non espera. Pouca cousa. Que riscos hai para os dereitos e libertades do interesado para que eu lle poida facer eso, tendo en conta, ademais, que eu teño un interés propio en facelo para manter actualizados os meus clientes. Todas esas 4 cousas se dan neste caso. Facendo ese análisis, de novo, a responsabilidade proactiva, deixando por escrito e documentado, poderían ter, en vez de facer todo ese gasto que fixeron en recabar consentimentos e o que supón perder toda esa base de datos de clientes que non chegar a obtelos todos, facelo desta outra forma, por interés lexítimo. Que sucede? O interés lexítimo tamén leva aparexado que en algún momento alguén se pode opoñer. Sigue existindo a opción de non quero seguir recibindo comunicacións comerciais de ti, pero xa é máis fácil de gestionar e, sobre todo, partes de xa teño os meus clientes, en xeral podo facerlles comunicacións e só aqueles que me digan que non. Este mismo interés lexítimo se pode empregar para outras cuestións, sempre facendo esta ponderación destes 4 puntos que figuran aquí. E na nova lei, na nova LOPD, tamén se fala de outra serie de tratamentos, por exemplo, que calen neste interés lexítimo. Esa se nos di como calquer tratamento para prevenir o fraude, para que non nos fagan fraude clientes ou proveedores,
tratamentos de evaluación de risco de impagos, listas de morosos, e os datos de contacto empresarial. Na vella LOPD, os datos que tiñamos de contacto de persoas dentro dunha relación mercantil non estaban considerados datos personais, agora sí o son, pero non fai falla pedir permiso ao comercial dun proveedor para ter o seu dato e chamalo, ou ao revés, pedirle permiso á persoa de contacto nunha empresa que é cliente noso para ter os seus datos. Existe un interés legítimo, ele poderá decirnos que non quere que os teñamos, pero a priori podemos telos e podemos seguir contactando con estas persoas. Así que existen, sobre todo en un resumen deste punto, creo que é moi importante ter en conta que non só existe o consentimento, que existen outras formas de facer tratamento de datos legítimas e que hai que buscar para cada tratamento, en función da súa finalidade, cal é que mellor se axusta para facelo dunha maneira eficiente dentro da compañía. E outro dos puntos importantes é o tema da transparencia. Decíamos que temos que ser leales e transparentes. Isto quere dicir que o interesado ten que saber en todo momento o que se fai cos seus datos, ao longo de todo o ciclo de vida, desde que non os dá el, ou se os obtemos dun terceiro a primeira vez que contactemos con esta persoa, ata que ao final os destruímos cando termina a relación. E xa non é a pequena cláusula informativa que tiñamos na LOPD, que, se vos acordades, é unha frase, debo meter os teus datos nun ficheiro, os ejercicios de dereitos aquí. Non, agora hai moito que informar. De aí que a Axencia Española de Protección de Datos, que sacou unha guía moi interesante, vos deixo aquí o link, na que falaba, isto xa sacado en xaneiro do ano pasado, de facer a información en dúas capas, porque, vos vou dicir, algunha das cousas nas que hai que informar, que é o responsable do tratamento, pero con razón social, fin do tratamento, para que o vamos usar, a base legal, se hai unhas transferencias internacionais, a que dereitos ten dentro de todos os listados, cales lle aplican en concreto ese tratamento e como pode facelos o interesado, de onde veñen os datos cando non os dá a propia persoa, quen é o seu DPD se o hai, como contactar con el, a que se van ceder os datos, se é necesario cederlos a unha outra empresa, que categorías de proveedores temos que poidan chegar a ter que acceder aos teus datos, e unha frase final de que podes presentar reclamacións ante a Axencia Española de Protección de Datos. Todo eso, imaginade, non? Metelo nunha caixa dunha web. Bueno, a opción que temos é facelo en dúas capas. Unha primeira capa con unha información moi básica, moi cerca da firma ou do sitio onde o interesado acepta para guardar esa proactividade de que informamos, e unha segunda capa coa información completa que pode ir noutra parte do documento ou, en certos casos, directamente nunha web de consulta. Os casos son, sobre todo, cando se trata dun contrato que se fai por vía internet ou algún tipo de servicio da sociedade de información. O meu consello é que para cumprir con esta parte, aínda que os vosos contratos cos interesados, xa relación laboral, clientes e demais, vayan en papel, eu poñería a política de privacidade tamén na web, porque desa maneira tamén se cumpre de todo o ciclo de vida. Non só che informo no momento que che recabo datos, sino que vou manter esa información actualizada na web, en calquer momento podes consultar. E se queredes, vos invito a que entredes na nosa página web, na parte legal de mundor.com, onde podedes ver que nos temos publicadas dúas políticas de privacidade, que é o nome que recibe toda esta información. Unha para clientes e outra que é a dos usuarios da propia web, non? Porque non é a mesma información, depende do tipo de interesado do tratamento que o levas, no que intentamos seguir este modelo da cláusula informativa que actualmente temos o que da Axencia, que lles pareceu moi ben o noso modo de informar, e a parte da transparencia, pois xa temos o ok da Axencia, poderos usalo como exemplo. Neste punto, para que vexades a importancia da transparencia, os que vicheres nos medios esta multa tan importante que se lle puso a Liga Española de Protección, Liga Española de Fútbol, polo tema da súa app, a multa non foi por un tratamento ilegal, en que nos parezca increíble, non lles puxeron a multa porque espiasen a xente que instalaba a súa app no móvil, porque eles tiñan un razonamento de interés legítimo no punto anterior que se sostiña moi ben. A multa é porque non informaban transparentemente, porque a xente instalaba a app sin saber
que eso se ia facer, que si tiveran feito a información de outra maneira, probablemente esta multa non lles cae. Outro punto importante é a parte de proveedores. Bueno, un pouco aquí, cada empresa é posible que algún momento sexa cliente e en outro momento sexa proveedor. Aquí volvemos á definición de responsable do tratamento, encargado do tratamento. Neste caso, o responsable é o cliente, o que decide para que se usan os datos, e o encargado é o proveedor que vai facer algo con eses datos por conta dunha relación contractual. É un punto moi importante do cumprimento. Importante tamén é ter en conta, antiguamente só se multaba aos responsables, pola antigua legislación. En todo caso, estes, por vía contractual, si o erro estaba no encargado, poderían intentar repercutirlo. A día de hoxe se pode montar tamén directamente os encargados. Pero, ainda así, as obrigas máis importantes son para os responsables, e que teñen que contratar proveedores que poidan cumprir o reglamento. Darlles a información e os requisitos necesarios para que cumplan o reglamento con respecto ao servicio que lle están prestando. Porque non é o mismo que o servicio sexa unha lixa interna que sexa un servicio de extracción de información en función de historiales médicos. E, ademais, supervisar periódicamente que os teus proveedores cumplen co reglamento. E, de novo, volvemos á responsabilidade proactiva. Temos que facelo e deixar traza de que o facemos, de que isto existe. Xa non chega só co contrato. O contrato é moi importante, sigue sendo moi importante, pero xa non chega só con ter un contrato co proveedor. Hai que poder demostrar que antes de firmar o contrato xa miramos que o encargado podía cumprir coa legislación, que lle dixemos como tiña que facelo e que ademais os auditamos de alguma maneira. O que lles pedimos é que eles mesmos se auditen. Ainda así, o contrato debe existir. Os contratos actuais siguen sendo válidos ata o 25 de maio de 2022. A partir desa data deixan de ser válidos e hai que actualizalos coas novos requisitos do reglamento. Non é complicado facelo así, porque nesta guía que vos poño aquí hai un modelo de contrato feito pola axencia. Pero, iso sí, se o copiades, facedeo mellor que algún caso que teño visto por aí, neste contrato guía o que fai a axencia en algunha cláusula pon varias opcións para que cada un decida cal é a que prefire. Leerlo polo menos e quitar aquela que non aplique. Non pode ser un contrato con pode poñerse isto ou pode poñerse isto outro, non? Que xa teño visto algún caso. Que ten que dicir ese contrato mínimo? Ese contrato mínimo ten que decir para que contratamos a ese proveedor en relación cos datos que vai tratar, canto dura a relación, que tipo de datos vai tratar, que categorías de interesados, que tipo de tratamentos, é dicir, se isto é para recopilar datos, almacenalos nunha base de datos, analizarlos, destruílos, facerlles backup, pero, bueno, nesa guía hai unha tabliña na que se poñen X e xa cubrimos esa parte. É algo moi importante que non está nesa guía e que moita xente olvida. Instruccións, é dicir, na parte de seguridade ten que haber un listado exhaustivo de medidas de seguridade que ti lle pidas ao teu proveedor que cumpla dentro dese tratamento. Antiguamente tiñamos o reglamento de 2007 con unha serie de medidas de seguridade e era moi normal referir os contratos e dicir, oye, cumplirás con todas as medidas de nivel medio do reglamento do 2007. Hoxe non hai medidas listadas ningún sitio. Me estou encontrando con contratos no que se di é cumplirás con todas as medidas de seguridade recollidas no Reglamento Xeral de Protección de Datos. E que o Reglamento Xeral de Protección de Datos non fala de medidas de seguridade. Como veremos despois, o que nos di é que temos nos que decidir que medidas implantamos en base á xestión de riscos. Por lo tanto, facer esa mención invalida o contrato. Un contrato que cumpla co reglamento. Temos que ter un listado de medidas de seguridade para o encargado no que lle digamos, non, a min nos datos que me tratas cumples con estas medidas. Pois, tes alguén que salva de seguridade, hai usuarios e contraseñas, bloquearse as sesións, tes control de acceso físico, pois as que sexan, pero temos que poñelas, temos que listalas. Vale? Non sirve facer esa referencia xenérica á lei porque non hai nada na lei realmente. Por último, no caso de proveedores, sí que me gustaría falar do tema das transferencias internacionais. E unha transferencia internacional, bueno, pois é sacar datos fora do espacio económico europeo. A pregunta, moitos vos mostraredes, digo, eu non fago isto. Bueno, moita máis xente o fai sin sabelo, porque
si usas Gmail, si usas Dropbox, si usas Amazon, todos eses servidores, en xeral, a versión gratis e as versións baratas están fora da Unión Europea. Estás facendo unha transferencia internacional de datos. Eso que supón? Multas, das máis elevadas que hai no reglamento. As transferencias internacionais poden facerse, non que estean prohibidas, pero hai que cumplir unha serie de requisitos. Aí están postos, pois eso, desde que este nun listado que está na xencia de países que se consideran axeitados, a que o proveedor este no Privacy Shield americano, ou que teña, no caso, por exemplo, de Microsoft o que fixo foi, como Privacy Shield, pois parece que está a piques de caer fai moito tempo, definiu unhas cláusulas contractuais, as presentou ao regulador europeo, e as aprobaron, entón simplemente confirmar o contrato con Microsoft xa é legal esa transferencia. E se non, pois pedirle permiso á axencia. En todo caso, hai que ter moi claro que usar todos eses servicios son proveedores e, por tanto, hai que ter un contrato firmado. O problema moitas veces preséntase, eu o vexo en pequenas empresas, que pensan, bueno, se o uso gratis para a miña vida personal, tamén podo usalo para a empresa que é gratis. Pois hai que ter cuidado. Hai que ter cuidado porque estarías incumplindo un montón de cousas. Por unha parte, estarías tendo un proveedor con que non tes contrato, porque Gmail non vai che firmar un contrato se non contratas a persona para a empresa. WhatsApp, por exemplo, pasa o mismo, é dicir, WhatsApp ten un WhatsApp empresas que está no Privacy Shield, pero se usas un WhatsApp normal non tes un contrato, xa é multable. Non hai medidas de seguridade tamén sancionable. E, ademais, estás facendo unha transferencia internacional que non ten base xurídica ninguna, pois outra vez, vale? É importante, pois, un pouco que todos nos plantexemos a hora de contratar un proveedor, si directamente o proveedor está facendo unha transferencia internacional ou, ao mellor, ele é un proveedor español, pero resulta que o seu servicio prestales de máquinas de Amazon. Pois ten que decirlo. No contrato que se vie están prohibidas as transferencias internacionais, porque, ademais, dentro do principio de transparencia, un dos apartados que veredes de información que hai que dar é se hai transferencias internacionais en base a que consideras que se poden facer esas transferencias. O cual, facer estas cousas de tapadillo, digamos, poden supoñer enlazar varias accións sancionables nunha sola vez. Outro tema que tamén suele causar bastantes dúbidas, e antes directamente de entrar no tema do delegado de protección de datos, quería facer unha pequena mención a unha cousa que está a pasar fai anos, pero co tema da adaptación ao reglamento a cousa aumentou bastante, que está perseguindo a Axencia de Protección de Datos, o que se chaman os procesos de adaptación a coste cero. Isto consiste que nunha empresa se chega a ti e che digo, eu che fago a adaptación ao reglamento europeo, pero che vai salir gratis, porque o vestimos como que a formación aos teus empregados para coñecer o reglamento, isto se financia pola Fundación Tripartita ou por outra fundación gubernamental, a ti salche gratis. O primeiro, esas empresas, nadie dá pesos a 4 pesetas. A adaptación ao reglamento non é algo que se paga cos cartos de dar un curso a 3 ou 4 persoas. Entón, ao que vades recibir, en xeral, ten unha calidade bastante mala. E, por outra parte, facer eso de despois pedir os cartos como se fora unha formación é fraude pola vosa parte, está sendo perseguido, está sendo penalizado as empresas. Entón, quería facer esta mención porque consta que hai xente que está traballando como os escrúpulos, que está traballando así, que está engañando a xente e que iso é un problema polo fraude e porque realmente pensas que xa estás adaptado ao reglamento e non o estás. Eu teño visto por aí coñecidos que me decían, xa veu unha empresa adaptarme e me pasou esta oferta de servicios e todavía poñen registro de ficheiros na Agencia Española de Protección de Datos. A ver, xa non existen os ficheiros, non existe o registro de ficheiros, nadie ten que facer eso, non se poden cobrar por facer eso. Un poquinho, bueno, pues eso, de cuidado. Parte destas empresas, por eso o conto aquí, o que fan é decirlle á xente que ten a obrigación de nombrar un delegado de protección de datos e un coste recurrente que teñen que pagar. A cuestión e a pregunta é, necesita a túa empresa un DPD? Pois probablemente non, sobre todo se é unha empresa pequena, porque a legislación di que un delegado de protección de datos é obrigatorio para organismos públicos,
cando a actividade principal da empresa é a observación habitual e sistemáticas de interesados, ou cando é o tratamento a gran escala de categorías especiais de datos. E despois, na LOBA e LOPD, se listan unha serie de sectores que se o teñen obligado, que son colexios profesionales, centros de enseñanza, centros médicos, que non médicos individuais, as operadoras de teleco, as empresas que prestan servicios en internet, cando fan perfiles, as empresas de listas de morosos, aseguradoras, sector financiero, as empresas de marketing se fan perfiles das persoas e pouco máis. Iso sí, é unha medida de responsabilidade proactiva telo. É dicir, pode que a túa empresa non o precise por lei, pero que a ti sí que te interese ter nombrado un DPD. Se o nombras, tes un mes para comunicarlo á xencia quen é e as vías de contactar con él. A partir dese momento, a ventaxa que a xencia, antes de iniciar calquer expediente sancionador, vai se poñer en contacto co teu DPD e vai dar a opción de que medie coa persoa que o denunciou. Ata de agora, en xeral, se nesa mediación a persoa había satisfeita o seu requerimento de, oye, pois non me contestaste a tempo, trataste os meus datos ilegítimamente ou calquer problema, se o DPD o soluciona, non se abre expediente. Se xa é recurrente o tema coas queixas e demais, por suposto, sí. E co cual ten as súas ventaxas, é moi ben visto pola xencia que as empresas as teñan, pero non é obrigatorio, salvo nos casos que vos contei. Eso sí, non pode ser calquera. En dous sentidos, é dicir, é responsabilidade do responsable do tratamento, a redundancia, escoller un DPD que cumpla cos requisitos e que ten que ter coñecementos en legislación sobre protección de datos, e na tecnoloxía porque se tratan os teus datos na túa empresa, é dicir, obviamente, se o tratamento é en papel, se dera o caso, non ten que ter coñecementos tecnolóxicos, pero se é unha empresa de alta tecnoloxía, como é o noso caso, teño que ter amplos coñecementos na tecnoloxía para entender que se fai cos datos e como. Ten que coñecer o sector e o que é a actividade empresarial dunha empresa. Como vos digo, a responsabilidade do responsable escoller un delegado, en caso de querer telo, que cumpla estes requisitos. Por sorte, a Axencia Española de Protección de Datos creou un esquema de certificación de delegados de protección de datos, de maneira que se o que escollemos é un delegado que estea certificado pola axencia, e que pode demostrar que está certificado, pois a parte esa de que está cualificado, xa se lle supón, porque para estar certificado tens que ter ou unha serie de anos de experiencia ou ter superado unhos cursos e, ademais, un examen no que entran todas as partes que vos dixen, a parte de legislación, a parte tecnolóxica, a parte de xestión de risco. Eso xa nos asegura que sabe un pouco de que vai todo este tema. As funcións básicas do delegado, importante, o delegado non toma decisións, o que é informa, asesora e axuda a cumprir a legislación. Pode ser un empregado interno ou pode ser un contratado, tanto a unha empresa como a unha persoa. Como vos dicía, a responsabilidade nosa, escollelo ben. En caso de que sexa unha empresa, moi importante, que nos poidan acreditar que todo o equipo de traballo que vai traballar como o noso DPD, se xa unha persona ou se xa un equipo, cumple as condicións para ser DPD. É importante tamén firmar un contrato, porque como van ter acceso a datos personais, hai que firmar un contrato de encargo do tratamento. E, ademais, que defina claramente que fai o DPD e que queda interno. Porque o DPD pode ou non contestar os dereitos dos interesados. O DPD pode ou non facer a xestión de riscos ou facer as evaluacións ou demás. O importante é que no contrato nos quede moi claro de que se encarga ese DPD externo e que queda dentro da empresa para poder asignar. Xa entramos na parte das medidas de seguridade. Quizás o punto máis de cambio máis sustancial do reglamento, porque viñamos acostumbrados en España a ter un listado de medidas no reglamento do 2007. E que pasa? Que desaparece. Como vos dicía, non hai listado. O que di o reglamento é que o responsable do tratamento implantará as medidas de seguridade. Como medidas de seguridade importantes, non son as técnicas, as legais, como os cláusulas contractuais, a información, as medidas organizativas de que tareas e responsabilidades se lle asigna a cada quen na empresa. Eso tamén son medidas de seguridade. Pois implantará as medidas de seguridade necesarias para cumprir o reglamento, atendendo a que aos riscos para os interesados que teñan esos tratamentos, aos riscos de ciberseguridade, de que se perdan eses datos, e o estado do arte da seguridade. Isto a que nos leva? Hai que facer xestión de riscos. Para que? Para, en función dos tratamentos que teñamos, poder sacar un listado de medidas axeitadas. Que medidas teño que implantar? Estas, pero non as inventei, e que son as que me saen do meu análisis de risco. E ter ese análisis documentado por escrito. Porque así
podemos dicir, cando pase algo, e veña a xente e dicir, mira, vale, me pasou algo porque me faltaba esta medida, pero que eu tiña este análisis de riscos e me sabía que esa medida non era necesaria. Aí, dende logo, si a inserción non vai ser o mismo que se eu lles digo, non, é que, non sei, eu teño algunha medida, non sei por que estas sí e outras non. Pois aí a sanción vai ser bastante máis alta. E, ademais, xa non son estáticas. Ten que haber un plan de mellora continua, unha reevaluación periódica dos riscos e das medidas de seguridade, porque como o estado do arte da ciberseguridade e de todo cambia, pois as nosas medidas tamén teñen que cambiar. Cada tanto tempo, pois de novo, responsabilidade propia, dependerá do sector no que traballes, do canto cambies os sistemas de traballo, a informática e demais, pois a mellor que unha vez no ano che chega, pois que estás facendo periódicamente. Iso tens un pouco que decidir o ti, pero non poden ser xa estáticas. E para poder cumplir con estas características, a parte da xestión de riscos, no reglamento se falan de 3 ferramentas teóricas para ademais facelo ben. A primeira é a privacidade dentro do diseño. Tamén existe o concepto de seguridade dentro do diseño, que ven a ser o mesmo, que é desde o minuto cero, cando definas un cambio na túa compañía, vayas comprar un novo sistema de información, definas un novo produto, tens que ter a xente de privacidade ao teu lado para que te axude a ese diseño xa facelo pensando en que cumpla con requisitos do reglamento. Dende onde vou poñer a información, como vou recoller o consentimento, se o que recollo é o consentimento, pero tamén as medidas de seguridade. Que risco hai de que este dato se filtre? Pois se hai moito risco, teño que poñer un montón de medidas de seguridade técnicas. Se hai pouco risco, pois con estas a mellor me chega. A privacidade por defecto. O que quere dicir que as configuracións das cousas que saquemos teñen que ser por defecto aquelas as máis restrictivas posibles coa seguridade. Pois no caso de Facebook, non? Que ten todas esas características de que deixo ver, que non deixo ver, pois para cumprir co reglamento é por defecto que un usuario cando se crea en Facebook non ten que permitir que nadie lle vexa nada. El despois, se quere ir abrindo, ten que ir abrindo. Iso é privacidade por defecto. E despois, a evaluación de impacto en protección de datos. Isto xa é un estudio moi pormenorizado de certos tratamentos, non fai falta para todos, só naqueles que teñan alto risco, para deixar documentado que se estudiou como vai ser ese tratamento a nivel xurídico e a nivel técnico, que o que se vai facer, que se evaluaron todos os riscos en que se definiron as medidas a implantar antes de empezar o proxecto, que vai levar a ese tratamento. E deixar todo por escrito. A miña recomendación é, aquí vos deixo unha URL da axencia, teñen tamén a de avaliación de riscos, ter por escrito un procedimento para detectar que tratamentos van a requerir un PIA e como se faría un PIA. Podemos basarnos directamente na guía da xencia, incluso podemos decir directamente con o meu procedimento de facer, perdón, dixen PIAs e IPD, evaluación de impacto, porque PIA é a versión en inglés, estou máis acostumbrada. O meu procedimento seguir a guía da xencia, pero a teño que descargar e a teño aquí. Porque unha das cousas que cando se fan inspeccións sectoriais ou de oficio, ou se hai unha denuncia veñen a inspeccionar a empresa, por isto van a preguntar. Como faz ti para establecer as medidas de seguridade? Como detectas ti que algo que vai cambiar na empresa pode ter un alto impacto e hai que facer ou non facer esta evaluación? Pois telo por escrito. Para poder mostrar que, a mellor non me coincideu ter que facer ninguna, pero sei como faría. Esa, por último, as fendas de seguridade. Seguridade 100% non existe, e menos no mundo de hoxe en día. Todos estamos sujeitos a que ter algunha fenda de seguridade que os datos acaben ou perdidos ou en mans de que non deben acabar. O que di o reglamento que neste caso, ante un incidente que cumpla con esa definición que está aí arriba, temos que comunicalo á entidade de controle, é dicir, a Axencia Española de Protección de Datos, en 72 horas. O que teño visto nestes meses, é máis dito directamente pola xencia, que non entenden o que pasa en Galicia. Creo que en Galicia, por algunha razón, ou porque somos demasiado cumpridores, ou quizáis porque algunha empresa non está facendo ben os deberes, estáse a comunicar máis incidentes só en Galicia que no resto do Estado. E hai máis incidentes que non hai que comunicar. Só hai que comunicar aqueles incidentes que teñan riscos para os interesados, non todos.
E para iso hai unha guía, esta guía de brechas de seguridade que fixo o ISMS Forum ao que nos pertencemos e que despois a axencia tomou como súa polo un traballo realizado no que a última páxina hai un anexo no que hai un método para calcular numéricamente o risco para o interesado dunha fenda de seguridade de maneira moi sinxela. Sobre cantos interesados están afectados, que tipo de datos, se son especialmente protegidos ou non, e que ten pasado con eses datos. É dicir, os perdín, accedeu unha persona dentro da empresa que non debía, saliron afora e están publicados os de todo o mundo en internet. E con eses datiños sale un número. Se o número maior que 20, comunica a axencia antes de 72 horas. Se maior de 40, ademais, comunica aos interesados afectados. Pero non fai falla comunicar todas as fendas de seguridade. O caso mítico que están recibindo é que un comercial teu que no móvil leva datos de contacto dunha serie de persoas, dos teus clientes ou dos teus proveedores e o perde, é unha fenda de seguridade. Terás que facer un informe documentando o que pasou, vendo que medidas de seguridade podes poñer para reducir que non se perdan ou que en caso de perda ninguén pode acceder a eses datos. E tens que deixalo por escrito, eso sí, como sempre, pero non fai falla comunicarlo a xente. E menos ainda se que se perden que son papeles e cousas polo estilo. Eso sí, escribir ante un incidente que se evaluou o risco, seguindo esta guía que vos deixo aquí, e deixalo no registro de incidencias, porque se despois hai unha denuncia, a xencia dirá, que pasou, que vi que este dato o perdiche ti, acabou estando por aí e demais, pois ti podes decir, sí, mira, tive esta incidencia en tal data, evaluei, me saliu este risco, entón decidí non comunicar. E como moito a xencia poderá dicir, vaya, que eu non estou de acordo coa túa avaliación de riscos, creo que ti terías que ter comunicado, pero non che vai multar por non ter feito. Porque a responsabilidade proactiva, inicial, é que ti o avaliaxe. En algún caso, si ten aberto expedientes, claro, se é moi sangrante. Cando se enteran polo periódico de que un hospital en Madrid perdeu e deixou en aberto todos os historiais médicos dos seus pacientes, esperaron as 72 horas, non recibiron a comunicación, a semana seguinte contactan co hospital e o hospital lle di, non, é que non hubo risco. E a xencia tiña descartadas todos os expedientes médicos dos pacientes do hospital, pois aí sí hubo sanción. Tampouco nos pasan de listos neste sentido. Pero, bueno, me gustaría eso, facer fincapé no tema de que esta guía está aí, é un cálculo moi fácil, e, sobre todo, dende Galicia se están comunicando fendas de seguridade que non son necesario comunicar. E pola miña parte, nada máis, non sei se hai por aí alguna pregunta ou... Moi ben, teño aquí dúas preguntas. Podería entenderse como interés lexítimo a almacenaxe dos currículos dos candidatos por parte do persoal de recursos humanos? Hai bastantes recrutas que piden que se lles autorice expresamente para procesalos cando buscan xente. A ver, máis que interese lexítimo, é que o consentimento ten que emanar dunha clara acción afirmativa. Que eu che mande a ti o meu currículum nun correo electrónico ou que xo comparta en LinkedIn xa é un consentimento en sí. Porque eu xa estou facendo unha clara acción afirmativa, que eu te mando o meu currículum. Que se debería facer? Nos falta a parte da información transparente. Entón, en xeral, o que facemos nós e o que recomendo é no momento que hagas unha selección, recibes un currículum, non tens que recabar ese consentimento por escrito e gestionalo. O que tens que facer é contestar ese correo electrónico coa información de, moi ben, moitas gracias por enviarme o currículum e isto é o que vou facer cos datos. A parte da información transparente, esta de este currículum vai ser tratado por esta empresa, durante canto tempo vamos guardar, se eres seleccionado, se non eres seleccionado, se vai haber ou non perfilado automático, ese tipo de cousas. É dicir, non vexo interés legítimo, pero tampouco vexo a parte que se está facendo de a maiores me firmas un papel, creo que complicar un pouco as cousas cando realmente enviar un currículum, darche acceso ao meu perfil de LinkedIn, xa é unha aclaración afirmativa nese sentido. Algo máis do réxime sancionador. Vale. Sobre o réxime sancionador, dicir que cambiou moito nos seus límites, pero que tamén é moi interesante ler
que o propio reglamento e a propia lei o que falan é que se ponderará, que as sancións teñen unha serie de cuestións polas que se van ponderar. A primeira é polos cartos que teña a empresa, é dicir, o mismo feito exactamente, igual en todos os puntos, feito por unha multinacional, pode supoñarlle, como lle ten suposto a Google, 20 millóns de euros. Vale? E ese mismo, nunha pyme, pode ser 2.000. Porque o que se vai ponderar é non afundir empresas, sino poñer sancións que realmente fagan que todos queramos cumprir o reglamento, pero non afundir empresas. Pero tamén hai outras cousas bastante interesantes, que é dicir, non se vai sancionar o mismo un erro que unha mala praxis. É dicir, se ti con ese incumplimento do reglamento que che leva unha sanción, o que estabas facendo era gañar diñeiro, a sanción vai ser moito máis alta. E se simplemente cometiche un erro. Non é o mismo. Non xestionei ben os dereitos de oposición, mandei comunicacións comerciais a persoas que me dixeron que non as querían. Non vai ser o mesmo que non é que estaba vendendo as bases de datos dos meus clientes a un terceiro sin permiso e recibindo cartos e ese era o que eu comunicaba. Ou tamén a parte do aforro, dicir, produxose un problema que é sancionable porque non hai medidas de seguridade suficientes e a razón que dou é que, que me forrei non quería gastar en ter unha medida de seguridade técnica, entón por iso non a puxen. Pois aí tamén se vai ponderar bastante. Se me estaba ocurrindo ahora un exemplo bastante claro que, ainda que sucedeu fai xa uns cuantos meses e as sancións foron postas co réximen anterior en canto a cuantías, se aplicou os criterios do reglamento á xencia. Moi pouco tempo, 2 hospitales sufriron unha fenda de seguridade e os datos dos pacientes quedaron expostos. Nun caso, pois, tiñan moitas medidas de seguridade, a web estaba moi ben programada, porque lle entraron a través da web no que os médicos entraban a ver as cousas dos pacientes, pero o que entrou, pois, pagou un hacker moi importante a nivel internacional porque quería sacar algo dun famoso, non? Como os partes médicos dun famoso, entón, pois, se tomaron o seu tempo para facer ese hackeo. Pero a multa que lles puxeron foi mínima. Os multaron, pero unha multa moi pequena. Sin embargo, outro hospital, que polo mesmo caso, lles caeu unha multa a tope de LOPD, ao topo que se podía naquel momento, porque a razón que deron é que o fallo de seguridade podía explotar en un de 7 anos. É dicir, con estas aplicacións que hai que te instalas siguiente no teu PC, que buscas por aí de aprenda a hackear en 21 días, e sacaron todo, porque non tiñan as mismas medidas de seguridade. Entón, todo iso vai ser ter moi en conta e vai ser moi complicado a priori definir canto nos pode caer dunha sanción, ademais, ir a ser co tempo. Agora temos o exemplo da Liga, que foron 250.000 euros. Parece que sí están subindo as sancións, algo que polo réximen anterior andaría polos 40.000. Vemos que xa subeu bastante. E non sei se temos algunha pregunta máis. Aquí, en una relación habitual con clientes, tenemos que pedirle consentimiento explícito a nuestros clientes y a los clientes potenciales. Lo que os comentaba, ¿no? A los clientes no, mientras tengas una relación contractual con ellos, son tus clientes. Para prestarles el servicio tienes el tratamiento de ejecución del contrato, que ya está cubierto por el contrato, y entiendo que te refieres a la parte de marketing, ¿no? De hacerles comunicaciones comerciales. Es interés legítimo y no hay que pedir consentimiento mientras que sean comunicaciones comerciales de nuestros propios productos y servicios. Lo que no podrías es mandarles comunicaciones de un tercero y ya no entraría. A los potenciales tendrías que recabarles el consentimiento, efectivamente, porque ya no tienes ninguna relación contractual. Importante, relación contractual no quiere decir que exista un contrato firmado. Yo cuando, por poneros ejemplos que me vienen a la cabeza nuestros, ¿no? Cuando alguien se registra en nuestras newsletters, no hay un contrato, pero sí existe un servicio que RL está prestando, que es el de las newsletters, y por lo tanto ya hay una relación contractual, entre comillas, y por lo tanto ya hay una relación y un interés legítimo que se puede emplear. Pero con alguien con el que no tengas relación contractual, si es un cliente potencial, hay varias vías. Hay que comprar bases de datos de clientes potenciales que vendrán legitimadas por la empresa que vende ese tipo de bases de datos, porque en ocasiones
lo que se puede hacer es, los datos manifiestamente públicos sí se podrían usar, los de páginas blancas, por ejemplo, u otro tipo de datos, pues ahí no necesitarías el consentimiento, pero a priori sí. Y no sé si queda alguna, ¿no? Bueno, pues muchas gracias a todos y para despediros os dejo con mi compañero Roberto. Espero que haya sido de interés este webinar. Susana, por moitas gracias pola túa presentación, eu penso que foi do interés de todos. Xa a modo de despedida, comentarvos tres cousiñas sinxelas. Recibiredes un correo co vídeo da sesión, algún de vos pedíanos a presentación, xa no propio vídeo vai a presentación. Efectivamente, os links dos PDFs, pois igual é os máis complicado, pero digamos que a ferramenta de webinar xa automáticamente distribuye o vídeo. Entonces, eso, recibiredelo, se non é mañá, pasado mañá. O vídeo tamén estará colgado no blog mundorre.com. Tamén outra cousa que vos pedimos de favor é que cando nos finalicemos a transmisión apareceramos unha pequena enquisa, son dúas preguntas moi cortiñas e moi sinxelas. Para nós é importante coñecer a vosa opinión sobre o webinar e tamén de outros webinars que vos poderían interesar. Nada máis, unha vez máis agradecervos a todos a vosa asistencia e vémonos no seguinte webinar. Chao.